Moi boas a todos, eu son Patricia Martínez, profesora do curso Ritmos Latinos do programa Tempos de Lecer do Concello de Mos. Quixen preparar esta pequena sesión de baile para axudarvos a todos vos a levar estes días duros de confinamento un pouquiño máis alegres e, sobre todo, para que non perdamos o ritmo da nosa actividade física diaria que xa tiñamos. Como baile escollín o cha-cha-cha para esta sesión. Penso que é un baile bastante fácil, se algunha vez bailastes na vida ou se nunca bailastedes. Temos que estar moi atentos á coordinación dos pés e imos comezar xa ca primeira figura, que é o lateral de cha-cha-cha. En que consiste este lateral? Imos poner co peso do noso corpo sobre a nosa perna dereita e vamos comenzar marcando dúas veces no sitio. Coa perna izquierda, que é esta perna que temos libre, vou facer unha, dúas, e agora vámonos mover lateral, cara a vosa izquierda, facendo cha, cha, cha. Cando cheguemos aquí, volvemos a repetir o mesmo, pero agora tócanos coa perna dereita. Entón, comezando coa dereita, imos facer dúas veces no sitio, volvo cara a dereita facendo cha, cha, cha. E ao chegar aquí, repetimos de novo. Comezando coa izquierda, fago piso dúas veces no sitio, móvome cara a izquierda e vou cha, cha, cha. Piso dúas veces no sitio, comezando coa perna dereita agora. Unha, dúas e móvome. Cha, cha, cha. Repito izquierda. Unha, dúas, cha, cha, cha. Dereita, unha, dúas, cha, cha, cha. Izquierda, unha, dúas, cha, cha, cha. Dereita, unha, dúas, cha, cha, cha. E piso no sitio, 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 cha, cha, cha. Unha máis, dúas, cha, cha, cha. E unha, dúas, cha, cha, cha. Perfecto, xa temos a primeira figuriña. Vamos coa segunda, chámase New York. En que consiste este New York? En vez de marcar no sitio, comezando coa perna izquierda como estábamos facendo ata agora, vamos facer un pequeno paso abrindo un pouquiño cara a nosa dereita. Vou facer un paso diante coa izquierda, vou voltar para atrás e sempre de frente vou facer cha, cha, cha. É importante que o cha-cha-cha o fagamos sempre, non o podemos comer, de acordo? Unha vez que cheguei aquí, coa perna dereita, abrimos cara a nosa izquierda, polo tanto, viramos cara lá e fago un paso diante, volto detrás e cha, cha, cha. Repetimos, izquierda pa diante, diante, detrás, ao lado, cha, cha, cha. Agora vamos a perna dereita, dereita pa diante, cha, cha, cha. Repito izquierda, izquierda pa diante, cha, cha, cha. Dereita agora, dereita pa diante, cha, cha, cha. Unha máis, izquierda, diante, cha, cha, cha. Dereita pa diante, cha, cha, cha. Izquierda pa diante, cha, cha, cha. Dereita pa diante, unha máis. Abrimos ao lado, cha, cha, cha. Abrimos ao outro, cha, cha, cha. E xa para rematar, fixemos o lateral, fixemos os New York, que é cando abro para un lado e abro para outro. Vamos a facer dúas voltas, isto xa para os máis atrevidos. En que consisten esas dúas voltas? Sempre con a nosa perna izquierda, que é a nosa perna de cambio. Vou cruzar o pé por diante, vou girar sobre os dous pés e vou voltar cara a miña izquierda facendo cha, cha, cha. O mismo teño que repetilo cara ao outro lado. Por lo tanto, agora coa perna dereita, cruzo por diante, giro sobre os dous pés e volvo de frente, cha, cha, cha. Despois, cando fagamos todo xunto, faremos só dúas voltas, pero agora para practicalas temos que facer unhas pouquiñas máis. Polo tanto, coa nosa izquierda, cruzo por diante, xiro sobre os dous pés e volvo, cha, cha, cha. Agora para a dereita, cruzo e xiro, cha, cha, cha. Coa izquierda,
cruzo, xiro, cha, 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 coa dereita, cruzo e xiro, cha, cha, cha. E dende aquí volvemos a comezar. Vamos a intentar moi despaciño, vale? Vamos a intentar mesturar todo. Por lo tanto, tiñamos primeira figura, os laterales, comezábamos marcando no sitio e facía unha, dúas, cha, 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 unha, dúas, cha, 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 e unha, dúas, cha, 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 e unha, dúas, cha, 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 unha, dúas, cha, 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 e unha, dúas, cha, cha, cha. Moi ben. Cando acabemos este último cha, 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 temos os New York. Abríamos primeiro ca perna izquierda diante, izquierda pa diante, cha, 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 dereita pa diante, cha, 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 izquierda pa diante, cha, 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 dereita pa diante, cha, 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 izquierda pa diante, cha, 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 dereita pa diante, cha, cha, stop. Chegou o momento de facer os dous xiros. Primeiro coa izquierda e cruzo e xiro, cha, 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 dereita, cruzo, xiro, cha, cha, cha. Que tal? Seguro que moi ben. Só nos queda o máis difícil. Non vou seguir máis pa diante, porque senón vamos a agobiar ao fin, pero só nos queda o máis complicado que é facelo coa música. Máis complicado ao principio, canto máis o practiquedes, moito máis fácil e moito máis divertido que estar aquí a escutarme a min a falar. Polo tanto, non me lío máis, facémolo con música. Si é que son capaz de poñer a música. Vamos alá. Doume media volta, vale? Para que me vexades. Lateral. Unha. Abrimos. Izquierda. Derecha. Izquierda. Derecha. Otra más. Izquierda. Derecha. Izquierda. Estiramos. De otro lado. Empezamos. Abrimos. Una. Dúas. Giramos. Blanca, Comenzamos. como en enero, cultivo una rosa blanca, Abrimos. como en enero, para el amigo sincero, Estiramos. una franca. Última vez. Abrimos. Verde claro y del carmines. Ok, perfecto. Que tal? Como foi? O mellor un poquinho ao principio, pero é normal. Por lo tanto, con todo isto, quixera agradecervos a todos vos, todos os que estades a ver. Espero que vos lo pasedes moi ben, que non perdades, sobre todo, que é moi importante, o ritmo da actividade física, sexa cal sexa a idade. Espero que vos guste moito, que teñades o mellor posible os últimos días deste confinamento, que estou segura que xa queda moi poiquiño, e dentro de pouco xa nos estamos mirando pois nas verbenas do pueblo a bailar. Besiños para todos.